persoal, espero que estexa todo ben por aí. Depois dun tempo, simplemente paso, isto xa é prácticamente un videoblog destes, para ir informando do que se pasa por aquí, por este lado do mundo. E simplemente comentar antes de máis como está a correr todo por aquí. Xa falta pouco para acabar o meu contrato aquí en Ourense, unha experiencia, iso con certeza. E nada, mes 4, en menos de 2 meses, 2 meses máis ou menos, terei acabado por aquí. E aí, pois, ficarei na miña vila até ser accionado novamente para dar aulas noutro lugar. Mas antes vai vir o concurso público, que non há tempo para preparar. Se estás a traballar é difícil, sobre todo se estás a comezar, porque teres de preparar as aulas diariamente e moitas outras tarefas que tamén son importantes, acaban por ocupar unha grande parte do tempo, e depois tamén é necesario descansar. Descansar é fundamental para manterse en funcionamento, porque parece que non, mas as aulas, sobre todo con crianzas, pois consomen moita enerxía. Entón é necesario recuperar, ter un tempo para facer outras cousas, descontrair, relaxar, en fin. Ben, dito isto, quería mencionar unha cousa que me parece super engrasada. Xa non é a primeira vez que me acontece vendo vídeos na internet, alguma tontería que é incrível, non? Como sigo bastantes canais de Portugal, do Brasil, pois sempre aparece alguma cousa, alguma recomendación de algún canal novo, alguma cousa pois relacionada co que estou a ver normalmente, non? Iso que está a facer o que están a facer as grandes empresas con as cookies e todo isto, non é? Invadir a túa privacidade e colocar pois cousas relacionadas co que estás ver. E se non permites iso, pois acabas tragando vídeos e porcaría de cualquier cousa aleatoria que envíen por aí para que vexas. En fin, a cuestión é, aparece un vídeo e é super engrasado, nin acabei de ver, foi simplemente enviei-o a Talía para que o vise, para que lle dese unha vista de ollos, e xa viu ela ao inicio, xa para min foi suficiente para deducir que é patético o que acontece normalmente, non? Entón, vamos por este discurso en funcionamento para ver o que achan disto, non? Imaginen que eu vou agora a Inglaterra a traballar nunha escola e, pois, os profesores falan entre sí en inglés e comigo en inglés. Entón, neste momento, eu debería dicer que un grande sofrimento, foi un grande sofrimento, porque foron a traballar, falaban todos en inglés, non é a miña lingua materna, non se entendía ben, non? Etcétera, etcétera, etcétera. Porque isto é o máis normal, ter este discurso. Entón, eu preguntaría, para que vas a Inglaterra se falan inglés e non entendes o inglés? Para que estás lá? Para que vas? Ok, pois agora vamos a aplicalo ao do vídeo. Unha brasileira que ven para Galiza e que se queixa porque non entende, porque non ten dificultades para entender os profesores que falan galego nas reunións. Isto, se o anterior, o que acabo de comentar, é ridículo, imaginen cuánto de ridículo pode ter o desta señora. Unha señora que ven traballar con profesores a Galiza, un país en que se fala galego, por enquanto, e que se queixa de non entender porque se parece co portugués de Portugal, palabras dela. Pois, antes de ir traballar nun lugar, debes saber o que se fala, e se non entendes ou non che presta ou non gostas, pois buscas outro lugar, procuras traballar noutro lugar diferente, así de fácil, non fai sentido o contrario. E que
E é estúpido, quer dizer, vas a un lugar en que se fala unha variante da túa lingua e falas que tes dificultades. Pois non sei as dificultades que tería eu indo para a Alemanha ou para a França ou para cualquier outro lugar en que non entendo a lingua. E aí, sendo unha variedade da tua lingua e falas que non entendes, pois complicado, né? Bastante complicado. É un discurso ridículo que xa non é a primeira vez que vexo por aí. É unha cousa estúpida. Há algúns que, pois, de alguma forma dicen, é que son moito bon, que xa sei máis unha lingua. Xa sei máis unha lingua, porque aprender variantes dunha lingua é aprender unha lingua nova, obviamente. Entón, agora, en breve, se viaxarei ao Algarve e, pois, direi que falaban algarvío e que agora xa sei esa nova lingua. Ou, pois, ficarei no norte e direi que aprendín transmontano. Ou lisboeta, ou coimbrán, sabe isto. Podo falar que coñezo xa 500 linguas, porque como todos son variedades, podemos falar que son linguas diferentes, como acontece co galego. O galego é unha lingua diferente, sei unha lingua nova. Sei galego, sei portugués do norte, sei portugués do sul, sei portugués paulistano, sei portugués carioca, sei portugués sergipano, sei todas, sei millares de linguas, impresionante, non é? Pois há persoas que presumen como se aprendi unha lingua nova, aprendeu 4 palabras que están repetindo constantemente e unhas variacións da fala e xa sei unha lingua nova. Pronto. Pois há os dous lados desta historia. O lado das persoas que falan que non entenden nada, senón a variedade da súa lingua, e que teñen unhas enormes dificultades, e outros que, pois, presumen de ter descoberto as Américas, non é? As novas Américas. En fin, achei bastante ridículo, e como vexo que é unha tendencia ver vídeos ridículos con comentarios deste xénero, pois tiña de facer eu tamén un vídeo comentando coa miña opinión sobre iso, porque estou no meu canal e apetéseme e veña, e solto isto por aquí. Se non gostaren, pois sinto moito, mas é a realidade. Eu, sinceramente, cando aprendín as falas de Portugal, do Brasil, algunhas delas, costumo ver bastantes vídeos de todo o lado, entón, no final, para min non é que haxa así especificamente. Gosto de todo, porque todo é variedade. Gosto de, tanto do Brasil como de Portugal, e os canais africanos, que tamén cada vez están a ser maiores. Por un exemplo do Xoselino, non sei se eu teño comentado aquí, mas son grande fan do Xoselino, ainda que últimamente non teño moito tempo para ver os seus vídeos, ou Pedazo Africano, ou cualquier deles. Ten moitos. Había outro que non sei se era Fonseca, en fin, ten moitos, de varios lugares. E acho super interesante, e as formas en que se expresan, e os vocabularios que utilizan, as palabras, en que ten dificultades, as variacións que há, o que consideramos erro, que por veces noutras partes en que son variedades da nosa lingua acaba por ser unha cousa de uso normal e común. Por tanto, o que é considerado que un erro, unha desviación da norma, en Portugal, por exemplo, pois nos países africanos, pois pasa a ser algo habitual, non sei. Unha cousa que me sorprendeu dos vídeos, por exemplo, é o uso do R, non é? O R máis o forte, non? O duplo R e o R simples, como por veces utilizan iso dunha forma que é totalmente diferente a que utilizamos aquí, que temos en común Portugal, a Galiza e até o Brasil. Non sei, é léxico e de todo, há de todo. E no Brasil tamén, moitas cousas que eran consideradas erros, e os brasileiros eran obrigados a aprender coa gramática portuguesa, mas no final a lingua lá, pois, estando tan separada, tan desligada de Portugal, acabou por ir por outros camiños, o cual é normal, a distancia e a evolución, e o substrato tamén, non é? As linguas que habían antes do portugués, tudo iso ten unha influencia nesa lingua,
e aínda que sexa unha lingua de base portuguesa, acaba por ter unhas características propias. E iso que nun primeiro momento eran considerados erros, desviacións desa norma portuguesa, acabaran por ser elementos que caracterizan a norma do Brasil. Por tanto, a variedade e a súa evolución. Neste caso, pois, Portugal tamén ten a súa variedade, ten a súa tamén evolución propia, que no final o que estamos a ver aquí son diversas influencias. Pois na Europa temos influencias de outras linguas, como pode ser o francés, como pode ser cualquier cousa, iso acaba por entrar no vocabulario, sei lá, pois, por exemplo, no vocabulario da roupa, o sotien, que moitas veces até era ensinado en Portugal, escrevelo até coa forma francesa, o bonnet, por un exemplo máis, e moitas máis palabras, há moitísimas palabras que veñen do francés que están no portugués. Non sei se por causa, se callar, deses períodos en que había tanta migración para França, momentos en que habería máis dificultades económicas, e tamén tivemos nós na Galiza dificultades económicas e moitos emigraran para a Argentina, para o Brasil, quer dizer, moita variedade. Depois, á volta, pois, se callar tamén viñeran con eles palabras do castellano que se utilizaban neses lugares, e até podíamos falar, non é? Penso que había algún traballo, non sei se era de Neira Vilas, non estou certo por completo disso, mas había un traballo que tamén falaba sobre as palabras galegas que ficaran en Cuba, dentro da lingua castellana que se fala na Cuba. En fin, non quero facer máis demorado o vídeo, simplemente deixar estes pensamentos por aquí, estas ideas, e pois falar no respecto á lingua e as súas variedades. Eu penso que non é tan difícil comprender que existen variedades en cada lugar, e Portugal, sendo como é pequeno comparado co Brasil, xa ten moitas variedades. Do norte non é o mesmo 100% a fala que se fala no Porto do que en Coimbra, e non está tan lonxe. Tamén non é igual a fala de Lisboa igual a do Algarve, sendo que están moito perto. Ten cousas, léxico, formas en que eles pronuncian que non é igual, e está todo ben, é normal. Quer dizer, nada é completamente homoxéneo. Na Galiza, que é menor ainda do que Portugal, tamén há variedades que se dedicaran a estudalas bastante por aquí, o que chaman os blocos lingüísticos, non é? Unha división en 3 blocos lingüísticos, e que, en fin, isto foi estudado pola dialectoloxía, en que se marcan diversas características que, pois, ás veces compartillan e outras veces non, as diferentes partes. E léxico específico de lugares, etc. E no Brasil, que vamos falar do Brasil, que é absolutamente enorme e que ten tantísima variedade que xa o propio São Paulo é gigantesco e xa existen diversas pronuncias diferentes do R e outras cousas. Eu acho fascinante todo isto, do mesmo modo que cando comecei a ouvir os nordestinos con esas falas diferentes, as formas diferentes de pronunciar, non é? Porque moitas veces ficamos acostumados a ouvir sotaques paulistano carioca, que é o máis frecuente, non é? Ao final, grandes produzóns e persoas que teñen máis fama ou máis peso, non é? Son desas zonas de São Paulo ou do Río, e, portanto, ficamos máis, non sei, ligados con ese tipo de sotaques. Mas depois, Sergipe tamén é interesante, non é? Ter ouvido, pois, ese cidade, que non é o cidade, ou, saben, ese tipo de cousas, que non só de Portugal sería o cidade, e que ao final é quase como a cidade, que acaba en D, non é? É unha supresión xa da vogal ao final. Ou os que pronuncian completo no norte, cidade. Entón, há unha variedade e está todo ben. Quer dizer, non é super complicado perceber o que estamos a falar. Se callar, ás veces é máis difícil se há unha supresión de letras, como é no caso do sur de Portugal, mas non é o caso galego. Os galegos non costuman suprimir
vogais no final das palabras, aínda que por veces, por influencia do castellano, acaban suprimindo a última sílaba das palabras. Por exemplo, na propia palabra cidade, dependendo da zona da Galiza, nuns lugares sería cidade, noutros sería cidade, e noutros casos as persoas acaban suprimindo a sílaba final e acaba sendo cidá. Na cidá e até castellanizando e facendo o ditongando, ciudad, que xa eso sería un castellanismo de ciudad, que sería en castellano. En fin, simplemente iso. Respetemos máis a variedade, non fiquemos falando cousas ridículas, sen sentido. Sempre que vamos a un lugar precisamos dun tempo para nos adaptarmos e iso é absolutamente normal. Vamos a un lugar, eu iría agora para o Brasil, para algún lugar, e se as persoas falan moito rápido, non sería capaz, se callar, de perceber tudo. Mas, bom, en fin, eu teño unha práctica que me axudaría a perceber a maioría das cousas. Mas, aínda así, há palabras moito específicas que son xirias propias dos lugares, propias de determinadas camadas sociais, e non sequer eu, que teño coñecementos de lingua, sería capaz de saber instantaneamente de que se trata iso. Tería de acabar acostumándome, morando nese lugar e ouvindo frecuentemente isto, acabaría por asimilar estas falas e acabaría entendendo tudo. Entón, é importante, se vamos a un lugar, pois, estar ali, ouvir as persoas, adaptarse e acabamos entendendo todo direitinho. Sobre todo se estamos na variedades da mesma lingua. E, pois, perceber variedades dunha lingua non significa saber varias linguas diferentes. Ainda que parece que, no caso galego, haxa esa moda tan promovida por certas institucións que acaban con a lingua. Mas, en fin, fica por aquí isto, fican estas ideas por aquí. Non sei se son úteis ou non, se callar para alguén poden selo. E tamén para me lembrar un pouco, se callar nun futuro, se estou a me ver aquí outra vez, pois verse, pois, olla, que pouco mudaran as cousas, ou quanto mudaran. Mas, en fin, non estou eu moito optimista con as cousas que se pasan no mundo e como está a acontecer coa lingua galega, sinceramente. E estivemos a falar de algunhas destas cousas nas presentacións do libro do Rodríguez Lapa, que xa presentamos no Porto e en Braga. E espero que no próximo mes, se todo correr ben, pois estaremos por Anadía presentando novamente o libro e contaremos xa con algúns familiares do profesor Rodríguez Lapa, que foi profesor da Universidade de Lisboa, especialista en medieval, en literatura medieval, medievalística, e que neste caso pois, publicamos, como xa dixe no anterior vídeo, unha estilística que nos explica como escrever e como escribían os autores e o que é considerado escrever ben, sen esa pegada gramatical, unha outra forma de ver a lingua. En fin, fica isto por aquí. Envío un grande abrazo para todo o persoal, espero que todo o mundo estexa ben e boas ferias de Pascua, que xa está aquí ao lado e que, por lo menos, aquí vamos comezar neste sábado con as ferias, estaremos unha semana aproximadamente e voltamos non na segunda esta nen na seguinte, mas na terza. Aquí temos establecido ese calendario. Entón nada, haberá que aproveitar isto para preparar aulas, para enviar outra versión do doutoramento, das correccións da tese, que, se Deus quiser, non debería demorar moito máis, porque xa é obrigado que entregue este ano, entón espero que a miña directora sexa ciente diso. E nada máis. E o concurso público cuanto antes, que teño xa de rever todo para ver se fica algo na miña cabeza. A verdade é que son un desastre para estes exames, non acho que teña moita sorte con eles, e, en fin, mas teño de continuar tentando e estar aí por lá, facendo as probas outra vez e que sexa o que Deus quiser. E nada, grande abrazo, vémonos no próximo vídeo.